ao meu eu do futuro. Ainda que che digan que non, fai o que o teu corazón che diga. Querido Xoel do futuro, ao Aitor do futuro. Agora, no 2022, queremos que as nenas poidan facer todo o que desexen, como ir ao fútbol, e que non sexan elas as únicas en facer as tarefas domésticas. Pensamos que non se lles recoñecen os méritos igual que aos nenos. No noso mundo, sentímonos alegres porque moito conseguimos avanzar en dereitos, pero tamén estamos tristes porque aínda as cousas seguen mal. Imaginamos un futuro onde haxa os mesmos dereitos para os homes e mulleres. Lembra, se vas ter fillos, edúcalles en igualdade. Todas as persoas deben ter os mesmos dereitos e ser felices facendo o que queiran. O mellor que podes facer para conseguilo é respetar a todo o mundo, loitar por ser feliz e axudar as mulleres que sufren violencia. Despedímonos aquí. Deséxote moita sorte e espero que se cumpra o que escribimos nesta carta.